Máxima alerta no campo galego. Aínda que non se rexistraron focos na nosa comunidade, a ameaza da dermatose nodular contagiosa e da gripe aviaria ten en vilo os gandeiros. Hai que darse conta que a dermatose nodular non é unha broma. Se entra nunha explotación, esa explotación vai supoñer directamente a ruína. Hai que matar e eutanasiar todos os animais da granxa. Respecto a esta doenza que afecta as vacas, Medio Rural tivo que tomar cartas no asunto e suspender poxas de gando como a do mercado de Silleda. Así nos lo explicaba no termómetro o director xeral da Semana Verde, Ricardo Durán. Non nos gusta ter o recinto así, pero as circunstancias son as que son, entendemos que son medidas sanitarias que temos que seguir todos, a nos toca pechar. Ademais da dermatose nodular, a gripe aviaria tamén ameaza o noso sector primario. Xa houbo casos en granxas de Zamora e tamén se notificaron positivos en gaivotas do noso litoral. En 40 concellos e dende onte as aves deben permanecer confinadas, incluso as da casa, como as galiñas de María de Rianxo que gozaban as horas previas á cuarentena en liberdade. Son animales, pero teñen o seu sistema e claro, ven a porta e tolean por salir. Tanto a gripe aviaria como a dermatose nodular teñen en garda desde as gandarías de maior tamaño ata os galiñeiros domésticos. De momento, non hai casos en animais en catividade, pero as epidemias están petando na porta. Están petando na porta, por iso hai que ser precavido. Repasamos, dermatose nodular, Bernardo, cal é a situación, a foto agora mesmo? Pois as medidas preventivas, lembremos, implantáronse o pasado 27 de outubro, hai 15 días, polo que o próximo luns cúmprense esas 3 semanas iniciais durante as que se proíbe ou se restrinxe a entrada de bovinos procedentes de zonas declaradas como restringidas. E tamén se cumpren eses 21 días de inmovilización das granxas. Lembremos que dende ese 27 de outubro, calquera gando chegado de fora ten que seguir unha vixilancia veterinaria oficial. Ademais, continúa a implantación das medidas de bioseguridade como a desinfección e a limpeza de insectos tanto dos vehículos nos que se transporte gando bovino como dos propios animais chegados doutras explotacións. A aparición desta doenza obrigaría o sacrificio total da cabaña e a destrucción de todos os elementos en contacto cos animais sen cobertura nos seguros agrarios, alertan dende o sector. Para unha granxa bovina media galega, por exemplo, de 65 vacas e 590.000 kilos de produción ao ano, as perdas directas superarían os 300.000 euros e o impacto podería multiplicarse por 5 nas explotacións que sexan máis grandes, onde só un positivo suporía o peche definitivo da actividade. Así como Francia levanta as restriccións, comunidades como Castela e León prorrogounas ata o 30 de novembro, no termómetro puxémonos en contacto coa Consellería de Medio Rural, din que analizarán a situación e non se desbota nada polo momento. Así que no caso de Galicia, contaremos aquí no termómetro que vai pasar. Volverá a normalidade a vindeira semana e esta, polo de agora, seguirán suspendidas as feiras, concursos, mercados e concentracións de gando. A de Silleda, que sería hoxe martes, volve estar baleira, pero tamén en Moeche, en Monforte de Lemos ou en Amio, aquí en Santiago, que sería mañá mércores. Outra das afectadas, hoxe que é San Martiño, 11 de novembro, é unha das feiras cabalares con máis sona da terra. A da Estrada, por prevención, Rocío, aprazada pola doenza, non? Sí, efectivamente, esta pista cuberta tiña que estar agora repleta de máis de 100 cabalos celebrando esta feira cabalar de San Martiño da Estrada, pero por mor desas medidas preventivas quedou aprazada en parada técnica. Por eso nos hoxe quixemos vir a falar co presidente da asociación organizadora, Manuel Ángel. Moi bo día. Hola, bons días. A ver, que foi o que sucedeu? Bueno, esta enfermedad hai que intentar corregila, hai que intentar que se desaparezca, e, bueno, están unhas normas de que todos os recintos ganadeiros están encerrados durante un tempo e hai que acatar as normas. Dende ese período de cuarentena, pode sorprender a priori, porque falamos de que a dermatose nodular contagiosa afecta ao gando vacún, pode sorprender que se suspenda unha feira cabalar a priori, verdad? Sí, pero, bueno, os cabalos son portadores. Sería moi triste que fagas unha reunión de cabalos e que marche un cabalo con contaxio, chega a unha granxa e hai que sacrificar unha granxa de animais por culpa dunha enfermedade que se pode combatir.
É dicir, os cabalos non desenvolven a enfermidade, pero sí son portadores, por eso estas medidas preventivas, cantos cabalos se poderían xuntar aquí? Aquí máis dun 100 de cabalos, entre concursos, xente que ven montada, xuntan moitísimos cabalos. Ven moita xente montada, facemos unha ruta a cabalar sobre a estrada, e despois hai os cabalos de concurso morfológico. Temos tres fases, temos a fase de cabalo pura raza galega, e despois temos cabalos cruzados, ponis, xuntan moitísimo gando, que é un problema realmente, que pode salir daqui un foco, que é unha pena, podendo evitalo, non evitar. Estánse facendo as cousas ben aquí en Galicia? Eu penso que sí, non hai ningún caso. Estuve falando outro día co veterinario da Agraria e díxome que de momento que non había ningún foco en Galicia, que non había ningún foco. Para cando se aprazou esta feira cabalar de San Martiño das Estradas? Bueno, pois en principio aprazámola para o día 30, porque podíamos aprazar para o fin de semana anterior, pero temos un curso de trenzados, os socios de Socade teñen ese día ocupado aquí e temos que desplazar para o día 30. E que vos supón a vos este aprazamento para o día 30? Home, tiñamos casi todo organizado. Trofeos, a xente, o público, conta cunha fecha marcada no calendario todos os anos, houve que desplazar a xente, claro, agora hai que enterarse que é o día 30, ou a xente que ven cos postos de churros, galletas, todos están preguntando, que pasou, que... Bueno, é un trastorno, pero bueno, hai que acadalo, non queda máis remedio. Pois moitísimas grazas por atendernos, Manuel Ángel, xa está de saber, con pena aprazamos a feira cabalar de San Martiño da Estrada, pero somos conscientes de que as cousas hai que facelas ben, compañeiros. Eu non deixo de repetir, grazas Rocío, que encomiable o bo talante co que o sector está asumindo pois esas perdas, bueno, pois que a ninguén lle gusta ter que facer unha cuarentena, pero o necesaria que bueno, veremos que pasa esta semana, non, Hugo? Porque xa nos contaba aí Bernardo, Medio Rural non descarta extender esta cuarentena, como fixo Castela León, está previsto, así non lo di no sector, que hace unha nova reunión este domingo, que en teoría vence o plazo, e a ver que pasa, non? Bueno, efectivamente, a ver que pasa, porque terán que determinar se xa se pode levantar esa restricción se non hai máis casos ou quizáis mellor por prevención, aínda que non detecten casos, quizáis por prevención ampliar un pouco máis ese prazo para de ninguna das formas pois que esa enfermidade, en fin, se expanda, non? E chegue a nosa comunidade ou se expanda a nosa comunidade. Bueno, veremos que ocurre, pero dende logo primeiro é limitar o impacto e logo ter en conta o que nos estaba a comentar, eses animais portadores, porque efectivamente solamente afecta ao gando bovino, pero neste caso os cabalos poden ser portadores e, por lo tanto, tamén hai que limitar esa propagación da enfermidade. Estamos vendo as implicacións en todo o sector, unha data como a hoxe, esa feira cabalar da Estrada nun día como a hoxe suspendida. José Manuel, pois haberá que facer, entendo, que digan os técnicos que terán que valorar a situación, non? Efectivamente, pero de momento xa sabemos que os principais sindicatos agrarios aplauden as medidas levadas a cabo pola Xunta de Galicia. Lembrade que, neste sentido, a Consellería do Medio Rural adiantouse o propio Ministerio que, digamos, despabilou tardiña, non? Tendo consecuencias, por exemplo, que podemos comparar con Francia, onde houve que sacrificar moitísimo gando co perxuicio para leiteiros, para gandeiros, etc. etc. Agora, toca protexer o gando, toca protexer os gandeiros, e xa estamos a ver como están a reaccionar dunha forma absolutamente exemplar. Porque, efectivamente, non só son o vacuno directamente, sino eses cabaliños que tanto nos gustan, que levamos mesmo as ferias profesionais hasta os nosos fillos para que disfruten con ese magnífico ambiente que sempre hai na contorna das ferias, pero que, como dicíades, poden ser portadores, malia que non desenvolvan, e poden ter, digamos, un impacto máis nocivo do que nós podamos pensar. Hai que ter paciencia e aplaudir e apoiar en todo o que podamos os gandeiros, claro que sí.